Durante os últimos tres días de xuño, Boticas reviveu unha pasaxe da súa historia con a recreación da invasión das tropas de Napoleón. O Xardín do Toural, localizado no corazón da cidade, mesmo ao lado da Cámara Municipal, foi o palco de varias actividades, ben como as principais rúas que tiñan animación constante. Para esta reportaxe deixamos unha serie de momentos en que se destaca a luta entre os exércitos portugués e francés, ben como danzas de época, actividades de xogos populares e unha exhibición de animais en semiliberdade que cativou os visitantes. As invasións francesas, unha recriação histórica que, sendo esta a súa primeira edición, pode tornarse nun evento temático, unha vez que a historia ten argumentos suficientes para alcanzar aquel estatuto en que o Departamento de Cultura da Cámara Municipal e a propia populación botiquense teñen que unir forzas para conseguirlo.